campo do Fuenlabrada polo pasamento de Chino Silveira, bueno, o que nos engadimos, e un partido no que lle saiu todo mal o Racing, porque o Fuenlabrada aconteceu iso de adestrador novo, victoria segura. A verdade é que o Fuenlabrada que viramos nos últimos 2 meses, nada tivo que ver co Fuenlabrada que vimos esta mañá no Fernando Torres. Empezando pois polo acerto de Dioni, que marcou os 11 minutos. Dioni, outro excompañeiro de Rai. Outro delantero, sí. Aí estamos vendo unha primeira metade que só tivo unha dirección que foi a do Fuenlabrada. Non nos habrá engañado con la edad, ¿no? Porque xogou con todos. Sí, me cogió jovencito a mí en Leganés. Bueno, non sei, igual non estaba nas contas do Racing este partido, aínda que, por suposto, non se vai a descartar ningún rival, Mosqui, Timi, Rocío, porque a salvación do Racing pasa pola Malata. Sí, cambiaron a dinámica na casa, que recordemos que lle costaba moitísimo. Agora están nesa montaña rusa de partidos gañados, partidos perdidos. Eu creo que a parte de abaixo se vai a decidir no derradeiro partido, porque sí, porque están aí, incluso o Valladolid ve que ten unha racha boísima de resultados, non é capaz tampouco de marchar de aí. Hoxe, por exemplo, Pontevedra si gañaba, metía abaixo o Guijuelo, o sea, hasta o final non se vai a resolver. Pois vemos os goles, decidiu en 2 minutos o Fuenlabrada, o remate de cabeza de Juan Mamarrero e o remate de Randy, despois esta oportunidade de Juan Mera e ao final o penalti, medio penalti, foi unha xogada así un pouco rara sobre Randy, non protestaron porque o partido xa estaba sentenciado, transformado por Dioni, 4-0. Esperemos que esta derrota pois non faga dano no Racing de Ferrol. Repito, a salvación pasa pola Malata. Pero nada, no hemos hecho nada en ataque, en defensa fatal. Hoy ha sido un día horrible. Y nada, es que no se puede decir nada hoy. Ha sido un día para olvidar, horrible, y lo que hay que hacer es olvidarlo, repasar qué se puede hacer mejor. Nos han aplastado hoy, un día nefasto para nosotros y totalmente decepcionado hoy, ¿no? Con el resultado y con lo que hemos hecho. ¿Una pregunta más?